As mulleres somos as que sostemos a vida. Somos traballadoras da limpeza, sanitarias, profesoras, caixeiras. Somos as que cuidamos, as que sempre estamos aí. Levamos un ano de crise, levamos un ano de pandemia e somos as mulleres as que temos sufrido máis as consecuencias. Sabemos o duro que é conciliar a vida profesional coa vida familiar, coa maternidade e coa vida persoal. Pero tamén sabemos que temos que ser nós as que provoquemos unha revolución feminista. Unha revolta feminista que mude o sistema, que termine coa desigualdade. Dende o feminismo seguiremos loitando polas precarias, polas cuidadoras, polas migrantes en papéis, por todas. E con máis forza que nunca, porque nós sabemos que as redes de apoio son imprescindibles. Porque sabemos que só a loita feminista é o camiño para erradicar todas as formas de violencia que sufrimos as mulleres. Porque sabemos que o feminismo é a resposta, comprometémonos a loitar por unha sociedade máis xusta. Unha sociedade que respete os nosos dereitos, de todas e para todos. Por todo isto, este 8 de marzo, as mulleres sostemos a vida e queremos revolucionar o mundo. Ningunha ha de quedar atrás.